Bos días a todas e a todos. Estamos xa nas últimas fases da desescalada. Vimos dunha situación difícil e nos centros socioculturais estamos adaptándonos a esta nova normalidade cun doble obxectivo. Ofrecer todas as garantías de seguridade sanitaria ás persoas usuarias. Ofrecer unha programación atractiva, pensada para a cidadanía de Santiago, con actividades para todos os gustos e para todas as idades. Nesa programación deseñada para esta nova normalidade e onde se enmarca o programa Vive o Verán 2020, que imos a presentar hoxe. As actividades que nos ofertamos son máis de 4.500 plazas para o mes de xullo. Están dirixidas a un público diverso e divididas en tramos de idade. A hora de deseñar o programa tivemos en conta o bo clima da época estival, que nos permite incrementar as actividades no exterior, máis recomendables á hora de evitar contaxios, o maior tempo de lecer das nenas e nenos e tamén dos maiores, a actual situación na que todos estamos desexando reencontrarnos e pasar máis tempo coas nosas amizades. Vive o Verán 2020 é un programa diferente, pensando, como dixen, para esta nova normalidade. Un programa que pon a mirada na seguridade e na prevención, evitando situacións de risco. Un programa que tamén abranguerá contidos vencellados ás experiencias vividas durante o confinamento, as aprendizaxes adquiridas e a como os hábitos da nova normalidade afectan a nosa vida cotidiana. Un programa que desenvolverá moitas das súas actividades en espacios exteriores, cercanos aos centros socioculturais. Un programa que nos explicará, como non podría ser de outra maneira, a técnica Lourdes. E antes de pasarlle a palabra, quero animar a cidadanía a inscribirse. O prazo está aberto desde a nosa página web a partir de hoxe. Bueno, aquí Lourdes, que foi a responsable de preparar todo isto, xunto ao xefe de servicio, pois nos vai a poder facilitar unha información máis detallada do que vai a ser o programa que se vai a poñer en marcha no mes de xullo. Moi ben, gracias. Bos días. Pois, como decía o concelleiro, este ano o programa Vive o Verán dos centros socioculturais é un programa diferente, que xa, partindo do interese que tiñamos en que as accións foran moi seguras para cumprir con todas as garantías de prevención que marcan as autoridades sanitarias, pois levounos a diseñar un proxecto diferente, buscar, sobre todo, realizar as actividades en centros que tiveran cerca un espacio natural para que a maioría das actividades se volveran no exterior, podendo ser, dirixido a tramos de idade variado, falamos de infancia fundamentalmente, tramos de 4 a 6 anos, de 7 a 9, de 10 a 12 e a partir de 14 anos e incluso para público adulto. Os contidos do proxecto xiran en torno a traballar dun modo moi importante como unha especie de entrenamento de cara a como va a ser o uso dos centros coa nova normalidade. Deste xeito, por eso traballaremos con espacios exteriores, pero tamén faremos fincapé na importancia das novas tecnoloxías a hora de superar estados de confinamento e seguir próximos á cidadanía. Tamén traballaremos como viviron os nenos e os adultos esta experiencia única para todos de separación dos demais e poñeremos en valor a importancia das relaciones humanas, da expresividade, da posibilidade de relacionarnos a través do xogo e incluso das manualidades con medidas de seguridade, de modo que podamos sentir que seguimos próximos, aínda que as circunstancias nos obriguen a ter unha disciplina importante. Quero sinalar que na página web do Concello haberá un protocolo que por seguridade temos que ter á vista de cales son as medidas de prevención que tomaremos para desenvolver este proxecto,
tanto cos nenos como co persoal que desenvolve a actividade. Protocolo que nos vai a dar seguridade máxima. Serán 5 accións fundamentais a desenvolver nos centros urbanos, aínda que a semana pasada presentouse precisamente unha intervención nos centros do rural cun programa xa máis pensado na conciliación en 6 centros da zona rural. Pero nos centros urbanos fixemos unha escolla de 7 localizacións para facer unhas accións que denominamos do seguinte modo. Por un lado está cativada a vista, que son accións seguras de verán, que se desenvolven nos centros das Fontiñas, de Santa Marta, do Romañón, do Castiñeiriño, de Conxo, de Atrisca e do Ensanche, en horario matinal. Como decía, dirixida a un público fundamentalmente infantil, pero tamén con actividades para adultos, centrado en temática vinculada aos centros de interese que son os parques próximos, a natureza, pero tamén traballando nas aulas de novas tecnoloxías e nas bibliotecas. De modo que vamos a ter a oportunidade de ir incorporándonos pouco a pouco no interior dos centros, pero tendo como espacio de referencia aos espacios verdes, para que a situación sea de seguridade. Como decía o concelleiro, son máis de 4.500 prazas das que participará a cidadanía de Santiago, e son en actividades un montante de 325 actividades. Ademais das actividades a desenvolver nestes centros que mencionei, temos, como outros anos, un guiño ao deporte da bicicleta cun programa moi atractivo que se chama Pedalea Compostela, que inclúe 4 clinics, que son pequenas sesións de información e educación no uso da bicicleta, que se fará para nenos de 6 a 12 anos, e que terán lugar tamén en espacios exteriores, no Centro Sociocultural de Verdía, no Centro de Laraño, no Centro de Pedriña e tamén na zona urbana de Compostela, cerca do edificio de Facenda. E haberá tamén, dentro de Pedalea 2020, 3 saídas para maiores de 14, saídas polo entorno de Compostela, unha ruta polos cañóns do río Tambre, outra ruta polo Bosque Encantado, partindo do centro da Gracia, e outra ruta saindo do centro de Arins, que se chama a Ruta das Fragas. Teremos tamén, para público adulto, outra interesante proposta que son paseos de barrio, 4 paseos de barrio a desenvolver os xoves do mes de xullo para público adulto, dunha duración de 3 horas, polo contorno de Santiago. A Ruta dos Lavadoiros, o día 9 de xullo, a ruta polo Patrimonio da Sabugueira, outra ruta pola Senda Verde de Asionlla, en Verdía, e unha subida ao Monte Pedroso. Tamén, este ano, quero salientar e agradecer ao Departamento de Didáctica do Museo do Pobo Galego, temos unha proposta moi atractiva para nenos, de achegarnos ao museo e participar das visitas didácticas en torno á figura de Domingo de Andrade. En este caso teremos unha actividade de narración oral dirixida a nenos de 6, 7 e 8 anos, o día 9 de xullo, e 4 obradoiros para coñecer o traballo que fixo o arquitecto no convento de Bonaval, dirixido tamén a nenos de 10 a 12 anos e en 2 quendas, de 15 plazas por quenda. Todos en horario de mañán, de carácter gratuito e con necesidade de apuntamento, como despois resaltaré. Para finalizar, que isto xa o levamos facendo noutros anos e este ano quizá con máis atractivo, tenemos unha velada de observación da Lúa prevista para o día 28 de xullo, coa colaboración do Clube Compostelán de Astronomía Vega. Creemos que esta actividade, que xa vai a ser de concurrencia máis grande, máis ampla, pode chamar moito a atención e será xa en horario nocturno.
Estas serían as 5 accións que conforman este proxecto deste ano, que esperamos guste, e que, como dicía o concelleiro, xa desde hoxe pola tarde, os interesados en participar poden acceder á página web do Concello, cubrir un formulario, que isto é moi importante, no que cada quen se responsabiliza de que vai a cumprir as normas de prevención sanitaria que temos que cumprir ao participar en estas actividades, como son, bueno, levar a mascarilla, declarar que non tivemos contacto nos últimos 14 días con persoas que puderan ter tido síntomas da COVID, e seguir moi estrictamente as normas que marte o Departamento de Centros. Entón, prazo de apuntamento desde hoxe pola tarde, cubrindo este formulario, e para evitar que haxa aglomeración nos centros socioculturais, a inscripción nestas actividades é telefónica, chamando aos centros socioculturais que aparecen no folleto que tamén vai quedar colgado na página web do Concello. Todas as actividades poden, ademais, descargarse a través da lectura do código QR, e creemos que vai a ser do gusto de todos, e que, como decía, vai a ser un entrenamento para a volta en setembro coas actividades xa do curso, nas que tamén continuaremos tendo todas as medidas de prevención. Nada máis, non sei se hai algunha cousa máis que... Bueno, eu, efectivamente, gracias pola túa exposición, que fijo que moito máis aclaratoria que a miña exposición, pero quero recalcar que nós apostamos dentro dos programas que temos e das actividades pola bicicleta. Pois, como podedes comprobar, temos un programa que Pedalea Compostela e que é unha aposta deste goberno para que nos vindeiros anos se empece a utilizar de forma masiva na cidade. Nós é unha aposta que temos mismo nas áreas de Santiago, de peatonalizar os fines de semana e todo isto, e creemos que cumple o pretexto que ten este goberno, que é a utilización de outros medios. Bueno, ahora mismo pensamos que con estas medidas que vamos a adoptar se vai a poder facer a actividade con total normalidade. Se tedes algunha pregunta, pois estou aquí para o que dispoñades. Outro tema. Pregunta María Teijeiro se finalmente hoxe se reabren o tráfico as rúas Patio de Madres de Castrondouro, se queda algo pendente e o seguinte tramo para cando? Bueno, pois é unha preocupación que temos en Castrondouro, que a continuidade da obra nestes momentos non a temos prevista porque non está contemplada nos orzamentos, pero a futuro sería unha obra que teríamos que acometer. A intención nosa é aperturar a partir de hoxe a vía, pero que posiblemente o fagamos a partir de mañán, por un tema que dispoñen os técnicos que son os que están executando a obra. Ose se fixo a recepción da obra, se levou a Xunta de Goberno e a partir de hoxe se pode aperturar. A nosa intención é que se xa mañán. Nada máis. Moitas gracias.